Un total de 147 atletas chegados dende diferentes clubs galegos participarán este próximo sábado na segunda edición do Triatlón Concello de Rianxo. A proba terá un carácter popular e disputarase na modalidade sprint, con 750 metros de natación, 20 km en bicicleta e 5 km de carreira a pé. Comezaremos cun circuito de 750 metros de natación, unha volta balizada. Despois os triatletas collerán as bicicletas na área de transición que estará situada ali no porto de Rianxo, carón da Lonxa, e comezará o ciclismo. Será un percorrido de 4 voltas para facer un total de 20 km que sairá pola estrada de Tanxil cara á vella estrada de Padrón, dando a volta á altura un poquiño antes do lavadoiro de Brión. Ese será o percorrido ida e volta catro veces. Unha vez finalicen, deixarán as bicicletas outra vez na transición e comezará a carreira a pé, que será centralizada no casco urbano de Rianxo. Una prueba popular, pues eso, tiene un carácter un poco especial en donde se juntan deportistas eso, populares que se inician por primera vez. En este caso, de los casi 150 participantes, pues aproximadamente 45 aproximadamente son deportistas populares, ¿vale? Es decir, que no son habituales en esto, pero sí que pueden hacer su competición, dos, tres competiciones al cabo de la temporada, y se combinan, pues, con deportistas federados que desarrollan esta actividad durante todo el año, ¿no? Dende o Concello destacaron a gran acollida que tivo esta proba na edición pasada, razón máis que suficiente para volver a apostar por ela, ademais de que se trata dunha modalidade en auxe nos últimos anos. Entre os favoritos para levarse a vitoria na categoría masculina, Xacobo de Crego, do Olímpico de Vedra, mentres que na categoría feminina, Alina García é a que conta con máis posibilidades. Por motivos de seguridade dos participantes, pecharase o tráfico todo o percorrido, dende as 5:45 ás 7:45 da tarde.